Boas noites, moitas gracias por asistir a esta charla que, como ben dixo Noemí, é para falar do servicio de pediatría e do servicio de matrona no Centro de Saúde do Rosal, en todo caso para falar da sanidade pública e dos servicios sanitarios que temos no Concello do Rosal, pero en particular destes dous servicios, de pediatría e do servicio de matrona. Aproximadamente non. Realmente o objetivo da charla é informar das iniciativas que o BNG presentou no Parlamento, da moción que presentamos no Concello, das respostas que Sanidade lle deu ao BNG no Parlamento, as preguntas e a proposición non de lei que ali presentamos, de cual é, a noso entender, a posición do alcalde nestes temas e cual é a posición do Bloque Nacionalista Galego tamén nestes mesmos temas. Para iso, vou axudar dunha presentación, porque creo que é moito máis dinámico e moito máis claro para todos vós. Independentemente do que eu diga, vades poder ler ideas, por menos xerais, do que nos pensamos. A modo de introducción, dicir que para o BNG a sanidade pública é unha conquista social irrenunciable e que nós non estamos dispostos a deixar a desmantelar, polo menos vamos topar a nós en frente. A súa defensa, a defensa da sanidade pública de calidade, sempre foi para o BNG e será un objetivo. Non estamos dispostos a que esta conquista social se perda. En canto ao tema en particular das iniciativas que se presentou, dicir que o 19 de outubro o BNG presentou 3 iniciativas no Parlamento. 2 preguntas, unha para a resposta oral en comisión, outra para a resposta escrita en comisión e unha proposición non de lei. Leo vos o que se preguntou no Parlamento. Foi a través da nosa diputada Carmen Adán e de Ana Luisa Bouza, que son os que levan os temas de sanidade. Faíase unha descripción da situación do servicio de pediatría e do tema da comadrona, que, como sabedes, desde que falleceu Xulia non cubrir a plaza de comadrona, e, ante esa situación, o BNG pregunta: como pensa a Consellería de Sanidade resolver a carga de traballo do servicio de pediatría no Rosal? Pensa a Consellería extender o servizo a todos os días da semana? Pensa a Consellería dotar de persoal a praza de matrona agora baleira? E, por último, en que prazo? Esta era a pregunta que se lle fixo para a súa resposta escrita e a súa resposta oral. 3 días despois de presentar esas iniciativas no Parlamento, o día 21 de outubro, o BNG presentou no Concello do Rosal unha moción na que solicitábamos instar a Xunta de Galiza e particularmente a Consellería de Sanidade a garantir todos os días da semana o servicio de pediatría e a garantir a atención especializada de comadroa no Centro de Saúde do Rosal e a cubrir a praza vacante a maior brevedade posible. Eso presentábamos no Concello. O día 29 de novembro, esta moción do BNG era aprobada por unanimidade. A nosa solicitude, por lo tanto, foi aprobada no Concello por todos os grupos, incluído o Partido Popular. Quero que vos quededes coa data da aprobación da moción, 29 de novembro de 2010. Quero que vos quededes porque dixen ao principio que iba a falar da posición do alcalde. E logo, cando vexamos outros documentos que chegaron ao Concello, que chegaron ás nosas mans, a través do noso grupo parlamentario, vamos ver, quero explicar despois qual é a posición do alcalde. Entón, quedados, aprobouse a moción o 29 de novembro de 2010, presentouse o 21 de outubro de 2010. Ben, a primeira resposta que recibimos da Consellería de Sanidade é a pregunta parlamentaria do 27 de decembro. Sanidade di que está garantida a atención diaria da poboación pediátrica todos os días da semana. Nesta resposta,
non menciona para nada o servicio de matrona. E di que a poboación pediátrica do Rosal de 0 a 14 anos, que a partir dos 14 anos xa se entra no que é os médicos de familia, que se deixan de recibir asistencia pediátrica, é de 583 tarxetas individuais sanitarias. Ben, leo vos a resposta para que vexades o nivel dende o noso punto de vista, non nos parece de recibo, desde logo, unha resposta deste tipo non nos parece que sea respetuosa ni siquiera cos veciños do Rosal. Xa non digo o Bloque Nacionalista Galego, que é que fixo pregunta, senón cos veciños do Rosal. A resposta é: para unha poboación de 0 a 14 anos de 573 tarxetas individuais sanitarias, hai unha pediatra de área compartida co Concello de Castellón. A poboación pediátrica do Rosal ten garantida a súa asistencia todos os días da semana. Os que tedes fillos e levandes os fillos aos servicios de pediatría do Rosal, sabedes que isto non é certo. Atenden 3 días a semana. Sabedes. Facía antes, falando aquí con o señor, falaba de que a poboación do Rosal, os datos, estes datos que dá a Consellería son datos, en teoría non, son datos oficiais da Consellería de Sanidade. Fala de 583 rapaces de entre 0 e 14 anos. O padrón de habitantes do Rosal do ano 2010, segundo o Instituto Nacional de Estadística, en poboación de 0 a 15 anos é de 929 rapaces. Por que dou este dato? Porque se a Consellería de Sanidade nos dice que de 0 a 14 anos hai 583, os mismos datos do padrón, que dice que de 0 a 15 hai 929, temos no período de un solo ano, no parámetro de un solo ano de 14 a 15 anos, 346 rapaces. A mí non me cuadra. A mí non me cuadra. É dicir, que de 14 a 15 anos hasta 346 rapaces, e de 0 a 14 anos, un parámetro de 14 anos, 583 son. Ou un dato está malo, ou outro está mal. En teoría, os dous son oficiais. Porque estes son datos do Instituto Nacional de Estadística que calquera un de vos pode consultar na página web. Esta copia é unha base de datos que se saca calquera, que a pode sacar. Entón, non sabemos se a Consellería baixou, minorou estes datos. Desde logo, os datos do Instituto Nacional de Estadística son fiables, son datos oficiais. Non sabemos que é o que pasa. En todo caso, pode haber xente que non este nas tarxetas da Seguridade Social, pode haber xente que este en seguros privados, pero son os menos, non? Pero que aparte disso, a edad mediática é hasta os 15 anos, nos 17 ou 8 anos. Creo que hasta os 14. Hasta os 15, sei un seguro por fillos. Fernando vai os 15 en maio. É hasta os 15. Puxo unha última consulta. En todo caso, ainda así, basándonos nos datos da Consellería, que son os datos que nos dan eles de 0 a 14 anos, se nos dan de 0 a 14 anos son 583, 500. Despois ao final se queredes establecemos, Luis, despois ao final establecemos un coloquio e falamos todos, se non vos importa, agora vos teñen que facer a exposición e despois compartimos, contrastamos información, non? Digo, dou este dato simplemente para que se teñan en conta, non? A segunda resposta que nos chega a pregunta para ser contestada oralmente en comisión cheganos o 8 de febreiro, é dicir, ainda neste mes. Nesta resposta sí se fan referencia á cuestión da matrona, o servicio de matrona. Na primeira xa vistes que o texto era escueto e non dicía prácticamente nada. Nesta esténdense un pouco máis. Leóbola para que teñades coñecemento, eu non escondo nada, son documentos oficiais. E dice, para unha poboación de 0 a 14 anos de 583 tarxetas sanitarias, hai unha pediatra de área compartida con o Concello de Ouro. Ao longo de 2010 atendeu unha media
de 22 pacientes diarios, cunha frecuencia de 3,5. A súa xornada de traballo no Rosal é de mañá de 8 a 15 horas, especifica martes, xoves e venres. Fai referencia que na actualidade estaba de baixa e que está coberta por un sustituto. E logo di: a poboación pediátrica do Rosal ten garantida a súa asistencia todos os días da semana. Acaba de decir martes, xoves e venres. E na propia resposta dice que ten garantida todos os días da semana. É mentira, simplemente. Porque vaya olla. E logo o parágrafo que se refire exclusivamente a matrona. Dice: as mulleres do Concello do Rosal están sendo atendidas pola matrona do Concello Veciño da Guardia, estando garantida a súa atención. É dicir, as mulleres do Rosal teñen que ir á Guardia para ser atendidas polo servicio de matrona. Agora vou facer referencia á resposta que lle dá a xerencia de atención primaria ao Concello do Rosal, dicir que a proposición non de lei, que falei ao principio, non foi tratada, iso ten que ser tratada nunha comisión, e non foi tratada. A proposición de lei, o que xa non se pregunta, senón que se solicitan cousas. Na proposición de lei solicitamos, o BNG, garantir todos os días da semana o servicio de pediatría no Centro de Saúde de Rosal e cubrir a praza vacante de matrona a menor brevedade posible. Isto aínda non foi tratado. O que pasa é que creíamos que tiñamos información suficiente como para facer esta charla, porque nos parecía sumamente importante trasladarlle estas cuestións a xente. Vou facer referencia a resposta que dá a xerencia de atención primaria de Vigo sobre a cuestión da matrona. Esta resposta só fala da matrona, e isto ten a ver coa recollida de asignaturas que había no mes de outubro, cando nos presentamos a moción, cando se presentaron as proposicións non de lei, cando se presentaron as preguntas no Parlamento, ten a ver con que o alcalde, vendo que había movimentos na xente, vendo que o BNG se movía por esta cuestión, fixo unha consulta na xerencia de atención primaria de Vigo por o tema da matrona. Acababa de fallecer a matrona titular que ademais era compañera do BNG, como sabemos. Di, en contestación ao seu escrito relativo á cobertura dunha praza vacante de matrona no Rosal, a suma do número de mulleres en edade fértil do Concello do Rosal e o Concello da Guardia é de 4.207, inferior a da maioría do Concello da área de Vigo. A modo de exemplo, podemos poñer que os Concellos de Vigo e Porriño ten 1.000 e 5.500. Obviamente, comparar a Guardia do Rosal con Vigo non há lugar, non? A poboación de idade fértil, mulleres de 15 a 49 anos do Concello do Rosal, é de 1.280, e desde a súa baixa por enfermedade, aquí a xerencia ni siquiera tiña constancia do falecemento, ou pelo menos non se enteraron. Fai máis de ano e medio, estas mulleres son atendidas pola matrona do veciño Concello da Guardia a unha distancia de 6,5 km e un tempo de desplazamento estimado de 10 minutos. A actividade asistencial, dice, que xa da dita poboación en idade fértil do Concello do Rosal é escasa, unha media de 3 mulleres por día en consulta. E argumenta que razóns de eficiencia asistencial xustifican a non cobertura da praza de matrona. É dicir, que non teñen pensado cubrir a praza de matrona. Esa é a idea, a conclusión clara que podemos sacar desta resposta.